Non foi un ano fácil a nivel de resultados con dous descensos ás costas, pero o obxectivo de SD é un proxecto deportivo que vai máis aló e, sobre todo, unha continuidade e unha ilusión colectiva que obriga a estar pensando no futuro inmediato. O día 12 celebrarán unha asemblea na que queren contar con todos os socios posibles para poñer en común diversos aspectos. Xa incluso antes de que acabara a tempada, non? Pero bueno, a pedra angular sempre o adestrador, non? Estábamos un pouquiño condicionados a decisión que tomara Pepe, non? Pero bueno, xa empezamos a traballar de arreo e o obxectivo é pois intentar devolver o primeiro equipo canto antes a preferente, incluso ese B, pois, que volva a loitar por estar nos postos máis altos da segunda regional, non? Iso que nos leva pois, a empezar a traballar, a intentar buscar xogadores que intenten aportar un pouquiño máis a este clube, incrementarse acaso o número de directivos tamén. E, bueno, todo isto pois, comentaremoslo, como ben dís, na asamblea que terá lugar o día 12, o luns, no casino, como se ven feito casi sempre últimamente, e a primeira convocatoria será a 8 e a segunda a 8:30, non? Eu invito a todo socio a que veña, porque sempre vou escoitalo, non? Incluso podemos aprender ao mellor de algúns erros que cometemos, intentar susanalos, bueno, todas as ideas, todo o que nos podan aportar, pois ese día é precisamente peso, non? Contamos tir xa decidido plenamente todo o corpo técnico que vai formar a vindeira tempada na SD, e incluso pois, todas as novedades que haxe, pois, ali as comunicaremos, non, aos socios. O sea que é unha asamblea importante que convén que acudan. Sí, sí, como a toda asamblea, non? Eu son partidario de que canto máis socio veña, mellor, xa digo, pa o bon e pa o malo, non? Eu creo que como socio ten direito a opinar e a decir pois, as cousas. Neste caso, pois, o mellor dirán máis cousas malas, porque os resultados ao mellor deportivos non foron todo esperado, pero, bueno, nos intentaremos corrixilas e intentaremos explicarnos da mellor forma o acontecido todo este ano, non? Motivo de celebración foi cada xornada que cada un dos dous equipos do clube practicou deporte e espectáculo e o vínculo creado coa afección e coa vila, así como os proxectos de futuro inmediato. Por isto e moito máis, celebrarase a tradicional cea de fin de tempada o 9 de maio nos Pendellos. Faremos a cea final de tempada, non? Se a asamblea sería o luns 12, pois a cea sería o venres día 9, será nos Pendellos. Unha cea totalmente aberta a todo o mundo que queira ver, socio, simpatizante, amigo, quen queira acompañarnos esa noite, pois ali pode estar con nós tranquilamente, non? E como ben dís, pois, acabada a tempada tamén é importante, pois, olle, agradecer un pouquinho tamén a xogadores e a todo o mundo que mellor forma que facelo que nunha cea, non? A cea tira un precio de 16 euros, o plato, e, bueno, quen queira apuntarse ou quen queira vir, ven poñéndose en contacto con calqueira de nós dos directivos, ou ven na Merceditas, na tienda Merceditas na Plazuela, pode ir ali e recoller ali o seu tique, non? Igual que invito a todo o mundo da asamblea que veña, pois a CEA tamén nos gustaría que viñera, pois, o maior número de xente posible tamén, non?